Para facer un repaso, un balance por parte do Partido Socialista pois destes 2 meses desde que perdemos as eleccións, desde que o Partido Popular xa soupo que gañara as eleccións e, polo tanto, que tiña que gobernar, e deses 43, 44 días pois de goberno efectivo, que, polo tanto, aínda que non son os 100 que Núñez Feijóo reclamaba, pois si estamos no ecuador deses 100 días, co cal nos permite ter xa unha perspectiva pois de por onde vai o goberno. Son 43 días de goberno que significan 43 días de incumprimentos, de mentiras, de crispación e de confrontación. 43 días nos que xa estamos, e xa os galegos están a ver, pois cal é a verdadeira cara do PP. Unha cara que é verdad que agocharon na campaña electoral que fixeron, que ocultaron tras a cara amable que mostrou naqueles días o señor Núñez Feijóo, pero que as mentiras e as medias verdades que confundiron e manipularon, pois están dando paso a ese goberno que, transcorrido tan solo, como dixen antes, os 45 días, xa ten encima da mesa oscuras sombras que cobren cargos relevantes do goberno. Falamos e que poñen en dúda esa ética e honestidade da que fixo gala durante toda a campaña electoral, hasta que tamén xa na propia campaña electoral o señor Carrera, que recordaremos todos que tivo que apartar por non declarar ao fisco un diñeiro procedente das Illas Caimán, algo que suele pasarlle a un número importante da poboación deste país. Sobre don Agustín Fernández de Rojas, conselleiro de Medio Ambiente, existe unha querella presentada por este partido por certificar obras non realizadas na Deputación de Pontevedra, algo que tamén é un tema menor para o Partido Popular e que todos os cidadáns deste país entenden que é algo normal certificar unha obra que non se fixo. Sobre don Alfonso Rueda de Valenzuela, pois tamén pesan sospeitas fundadas en relación con esa controvertida reserva da súa plaza de secretario no Concello de Cambados. Neste círculo que parece ser, non sei se será algo climático que existe en Cambados, onde o señor Tourís, o señor Louzán, o señor Rueda de Valenzuela, o que se acaba tamén de unir José Norberto Uzal Tresandi, un recoñecido falangista que concurreu ás eleccións do 94 na lista da Falange, donde de alguna maneira alguén está mentindo. É dicir, se hai contrato, onde está o contrato? Se non hai contrato, que certificación se lle pideu ao señor de Rueda Valenzuela para gardarlle a plaza? En definitiva, que temos moitas sombras nese proceso. Sobre Rogelio Martínez, este non ten apelido ilustre, está acusado e denunciado por presuntas irregularidades en torno á utilización de fondos públicos europeos no Concello de Arnoia. E tamén se uneu, polo que coñecemos hoxe, Enrique Novoa, que parece ser que na provincia de Ourense todos os familiares cercanos de cargos con responsabilidade no Partido Popular houve unha época en que de alguna maneira todos se quixeron dedicar á hostelería, ao turismo rural e percibiron axudas cuantiosas dos fondos europeos. O señor Feijóo, polo tanto, converteu aquel contrato que firmou cos cidadáns, todos recordaredes esa foto, con Montepío ao fondo, en papel mollado. É dicir, é un fraude de contrato, seguramente igual que o señor de Rueda Valenzuela. Por lo tanto, o señor Feijóo non é de fiar, estalle a fallar a ese contrato. E a Galicia cometeu un fraude, faltou a palabra. Por exemplo, nese contrato se falaba da austeridade, a cláusula 3 dese contrato. Teremos que explicar canto se incrementou o custo e os gastos de parque móvil polo capricho de non utilizar os Audis que sí que había utilizado
cando era conselleiro, e que utilizou tanto Fraga como Touriño. Tamén terá que explicarnos por que prometeu nese contrato aforrar máis de 120 millóns e nestes momentos xa rebaixou esa cifra a 8 millóns. Teremos que tamén facer as contas, e iso deixamos para máis adiante, de cando este creada esa nova estructura territorial, económicamente, canto supón de aforro para os galegos e as galegas. Falaba de regeneración democrática e de gobernar para todos, o fixo da confrontación e a crispación xunto con a mentira algunha das virtudes do seu goberno. Aí temos exemplos como o máis actual, que pode ser a farsa realizada con nomeamento do director xeral da Compañía de Radio e Televisión de Galicia, Alfonso Sánchez Izquierdo. Temos que recordarlle ao señor Núñez Feijóo que o PP bloqueou na pasada legislatura a renovación de 2 membros do Consello de Administración, un deles, por certo, por falecemento, ao poñer como condición a elección no mesmo paquete do director da compañía por maioría cualificada. Agora, chegado o momento de poñer en práctica esa teoría que el mantivo mentre estaba na oposición, quedou demostrada a cara dura que teñen tanto o señor Feijóo como o señor de Rueda Valenzuela, que dicían que eles querían medios públicos e plurais. Instalou o conflicto do galego na campaña electoral como oposición e agora como goberno está a converter de forma totalmente irresponsable nun conflicto crónico e dañino para a nosa lingua e para todo o conxunto da sociedade. O galego nunca foi un problema para os galegos e para as galegas, só foi un problema para o Partido Popular por utilizalo indebidamente e de maneira retorcida e malintencionada na campaña electoral. A cláusula 2 do seu contrato falaba da estrategia económica, literalmente, loitar contra a crise apostando polos nosos sectores productivos. Podemos referir a moitos destes aspectos, pero destacaría pola trascendencia que ten neste país a actuación feita no que se refire ao sector lácteo. Vendeuse como a gran solución para os gandeiros o adianto das axudas europeas. Despois de casi 3 semanas dese anuncio, hoxe en día ainda non temos concretado, que si temos concretado é que, o que temos constatado é que en todo caso se trataría dun adiante pírrico de en torno a 2 meses, polo tanto xa os propios gandeiros dixeron que iso pouco resolvía. Segundo, que eses cartos xa son dos gandeiros, e non temos concretado, parece ser que agora tamén a parte vai a depender de que as entidades bancarias lle concedan ou non lle concedan o aval, polo tanto, toda aquela medida que se anunciou con bombo e platillo, pois hoxe en día os gandeiros se dan conta de que realmente non soluciona o problema. E non ten este conselleiro, se el non sabe que medidas adoptar, nós xa llo dixemos, xa llo pedimos, e non ten máis que cruzar aí ao lado, ver, por exemplo, o que se está facendo en Asturias, onde xa se puxeron encima da mesa axudas directas á explotación que poden chegar hasta 7.500 euros dos propios presupostos autonómicos. Por lo tanto, o señor conselleiro de Medio Rural, se non ten iniciativas propias, simplemente que se dedique a mirar o que se está facendo ao lado e que as poña tamén aquí en práctica. Podíamos falar do ERE de Pascual, que, por certo, tamén ten que explicar o señor conselleiro que tipo de reunión houbo con responsables de Pascual para que despois desa reunión, tendo en conta que Pascual ten unha empresa con 3.000 traballadores e 40 centros de traballo en toda España, a conclusión despois desa reunión é pechar deses 40 centros de traballo o de Lugo, que é onde se produce o leite. É dicir, unha empresa que se quere dedicar a vender leite pecha de toda España a fábrica que está máis cercana á maioría dos produtores de leite. En definitiva, é un goberno que non está a gobernar,
que sigue facendo oposición, que practica o escapismo político, o filibusterismo, a confrontación sobre todo co Goberno do Estado, do que é un bo exemplo tamén as axudas do automóbil, que aínda a día de hoxe os cidadáns pois non sabemos, primeiro criticas do Goberno, despois pon unhas maiores, despois di que vai a sacar un plan especial, despois complementa as outras. É dicir, o señor Núñez Feijóo elixiu no pasado unha maneira de facer oposición, unha oposición electoralista, chea de mentiras. Hoxe, que xa é goberno, aínda que non sexa consciente, está a elixir a irresponsabilidade, a crispación, a demagoxia e a mentira. Cando se actúa desta maneira, igual que ten que agora pagar as consecuencias por haber feito esta oposición que fixo, sin duda ninguna tamén vai ter que pagar as consecuencias mañán, no futuro, do goberno que está facendo. Os galegos xa se deron conta que temos un mal goberno e, sobre todo, se deron conta que, lamentablemente, volvemos aos tempos, a esa época escura e eses anos perdidos dos 16 anos do PP, do goberno de Fraga Iribe.